Neste 2020, o FIC Bueu amplía a súa programación cunha nova sección na busca de rescatar as xoias do pasado no formato curtametraxe. Nacen así as retrospectivas do festival, compostas tanto por proxeccións como pola publicación dun libro na que afondan nunha temática concreta. Como arranque, o noso primeiro encontro condúcenos cara aos traballos iniciais da Nouvelle Vague. A Nouvelle Vague francesa é indiscutiblemente un dos movementos cinematográficos máis icónicos de toda a historia do cinema. O arranque oficial da corrente podería situarse no ano 1959, con motivo da participación no Festival de Cannes do filme Los 400 golpes de François Truffaut. Mais a xénese dos seus principais directores habería que buscala anos atrás, tanto pola súa vinculación co formato da curtametraxe como polo seu labor como críticos da famosa revista Cahiers du Cinéma. Fundada polo teórico André Bazin, entre outros, a revista serviu para crear un grupo compacto de aspirantes a directores que seguían os principios da chamada política dos autores. Os cayeristas que acabarían logrando un maior recoñecemento foron François Truffaut, Jean-Luc Godard, Éric Rohmer, Claude Chabrol e Jacques Rivette, sendo este último o primeiro en crear unha cortametraxe co selo Nouvelle Vague, Le Coupe du Berger. Tras experiencias previas, este traballo foi realizado en 1956, dando lugar a que podería denominarse a etapa de madurez da curtametraxe Nouvelle Vague, a cal se estendería ata 1959. Outros membros da revista tamén levarían a cabo a súa carreira cinematográfica, se ben se situaron nun plano máis á sombra con respecto aos cinco grandes. Tal foi o caso de directores como Jacques Doniol-Valcroze, Pierre Cast, Robert Lachenet ou Luc Mouillet. A partir de 1960, os principais realizadores do movemento centran a súa atención na longametraxe, o que fai que a curtametraxe pase a un segundo plano. Dada a situación, o período que comprende entre 1960 e 1965 situaríase como a etapa tardía da curtametraxe Nouvelle Vague, atopando soamente novos exemplos de Éric Rohmer e outros imitadores do estilo.
Alors, qu'avez-vous pour demain? Ben, si c'est le cahier de texte. Vous ne pourriez pas écrire mieux? Langue, géographie, rédaction, histoire... Chut. C'est moi. Je sais que c'est toi. Je savais que tu reviendrais. Je te l'avais dit. Tu ne peux pas te passer de moi. Tu es idiote. Tu ne veux jamais écouter. C'est pourquoi tu reviens, Charlotte. Je vais te le dire, tu viens demander pardon. C'est trop tard. Inutile de dire quoi que ce soit, ma petite fille, tu n'as qu'à te taire. Paris, le carrefour Villiers. À l'est, le boulevard des Batignolles. Au nord, la rue de Lévis et son marché. Le café, le dôme de Villiers. À sa gauche, l'avenue de Villiers. Le métro Villiers. À l'ouest, le boulevard de Courcelles. Il conduit au parc Monceau, tout près duquel un chantier de démolition marque actuellement la place de l'ancien Cité Club, un foyer d'étudiants. C'est là que j'allais dîner tous les soirs quand je préparais mon droit. À la même heure, Sylvie, qui travaillait dans une galerie de peinture de la rue de Monceau, se rendait chez elle en traversant le parc. Je ne la connaissais encore que de vue. Nous nous croisions assez souvent sur les 300 mètres de boulevard qui séparent le carrefour du foyer. Nous avions échangé quelques regards furtifs et nous en restions là. Tu retournes pas, quoi? Malheureusement, elle est un peu trop grande pour moi. Schmitt, mon camarade, me poussait à la hardiesse. Mais j'avais le trac. A curtametraxe configura os principios orixinais do estilo Nouvelle Vague, ademais de marcar unha clara preferencia pola ficción, pouco habitual no pequeno formato. Chegado o éxito, xorden novos realizadores que se mostran influenciados polos caieristas, imitando os seus trazos básicos tales como unha maior frescura narrativa, a exaltación da cotiandade e a preferencia pola rodaxe en exteriores. O cineasta Jacques Rossier sitúase como o primeiro e máis destacado comulgante do estilo Cahiers. Casi en paralelo cos grandes da revista, desenvolve un estilo totalmente acorde co seu espírito. Proba diso é a excelente crítica firmada por Godard con motivo do cuarto Festival de Curtametraxes de Tours en 1958, eloxeando a frescura do seu traballo Blue Jeans. Directores recoñecidos doutras correntes paralelas tamén acabarían por achegarse ao modelo Nouvelle Vague nalgún dos seus traballos. Así o ratificou a realizadora Agnès Varda, figura clave da Rive Gauche, ou Jean Roux, mestre absoluto do cinema verité. De igual maneira, futuros integrantes da xeración do 68 tamén se deixan seducir polos principios caieristas, entre eles Maurice Pialat e Claude Berry. A listaxe de influenciados da Nouvelle Vague tamén contaría co afamado Philippe Garrel. Con só 16 anos, é quen de realizar a súa primeira curtametraxe Les Enfants Desacordés, unha mistura perfecta entre o espírito xuvenil e a expresión característica dos caieristas.
espírito da curtametraxe atopa a súa expansión no marco dos filme-episodio, recurso habitual entre os calleristas. A unidade de grupo acadada fixo que este tipo de filmes colectivos fosen un medio perfecto para dar saída ás súas ideas. Tal é o caso da seminal Los 7 pecados capitales, producida en 1962. Entre os 5 grandes, os autores máis activos nestes filmes grupais foron Jean-Luc Godard e Claude Chabrol. Posto que Chabrol carecía de curtas previas, a súa participación en 3 filmes colectivos permítelle demostrar a súa capacidade para crear historias máis concisas. Nalgúns casos, certos segmentos lograron desenvolver unha vida fora do seu filme específico. Xorde así unha segunda vida comercial para estes traballos en calidade de curtametraxes independentes. A cima do filme episodio de corte Nouvelle Vague atópase na cinta París-Boupard, de 1965. 6 directores unen os seus esforzos para homenaxear unha vez máis a cidade de París, eixo indiscutible da maior parte dos títulos da corrente.
achegamento, a curtametraxe Nouvelle Vague supón coñecer novos logros creativos desta corrente cinematográfica tan importante. É por iso que o FIBUEU recopila todos estes traballos para dalos a coñecer na súa correspondente retrospectiva e no primeiro caderno monográfico do festival.